16º Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia, celebrado en 2023, tivo Sada como marco. Sada é unha vila emprazada na ribeira oeste da ría de Betanzos, no corazón das mariñas coruñesas. Unha área na que conflúen as rías do Burgo, Betanzos, Ares e Ferrol. Sada foi sempre unha vila de fonda tradición mariñeira, como histórico porto pesqueiro e comercial. A importancia da sardiña, pescaría da que Sada chegou a ser un dos portos máis importantes do Cantábrico, sumou esa actividade da salga, conserva, fabricación de aparellos ou lenzos para a Real Armada. A tradición mariñeira de Sada ponse de manifesto no alcume que reciben as xentes desta vila patexeira, en referencia a unha das actividades que máis a identifican, como é a recollida do patexo, plasmada nas estampas dos carros tirados por bois cos que se traía a terra este pequeno crustáceo, destinado maiormente como fertilizante para as terras de labor. Esa denominación de patexeiros deu nome tamén á asociación local coorganizadora deste encontro. A fusión dos núcleos mariñeiros de Tenencia e Fontán en 1940 fortaleceu a identidade da localidade e consolidou a súa importancia no Golfo Ártago. Un desenvolvemento que se viu reforzado coa construción do tranvía, que comunicaba a vila coa cidade da Coruña. Co paso do tempo, Sada foi mudando a súa fisonomía en favor do seu potencial turístico, tirando proveito da singular beleza de toda a súa contorna e das súas excelentes condicións para a navegación, óptimas para o desenrolo da náutica recreativa e, como non, da vela tradicional. O porto de Fontán, núcleo históricamente mariñeiro por excelencia de Sada, foi o centro da festa. Aquí é onde se localizaron a maior parte das mostras e actividades, que fixeron de Fontán o punto de encontro natural entre as tripulacións, as xentes das asociacións locais e o público visitante, tanto sadense como vido de outras localidades. Mentras os molles, rampas e outras instalacións portuarias deron a cubillo á frota e as actividades de mar, a esplanada convirteuse nunha feira mariñeira, onde se combinaron as mostras e outras manifestacións da cultura mariñeira, as actividades lúdicas e de ambientación, as mostras de artesanía e outras actividades artísticas, o programa de espectáculos e actividades dirixidas ás familias, os actos protocolarios e divulgativos e, por suposto, a carpa mariñeira, centro de encontro das tripulacións de todas as procedencias. Tras os últimos traballos de montaxe, comenzaron a funcionar os diferentes espazos do encontro e puxéronse en marcha as diferentes mostras e o resto de actividades do programa.
esforzo organizativo non para durante os 4 días de celebración da festa. Da mañá á noite, os membros do comité organizador, acompañados de maneira decisiva por un equipo de máis de 80 voluntarias e voluntarios, que son unha das pezas fundamentais do encontro, formando parte inseparable da organización, ocupándose de todas aquelas necesidades do día a día, asumindo multitude de labores. Entre outros, é preciso poñer a punto os espazos onde se desenvolven as actividades de cada día, atender ao público, aos medios de comunicación, as actividades infantís, o control das áreas expositivas, resolver incidencias, atender as cuestións relacionadas coas actividades no mar, donde un operativo de protección civil velaba pola seguridade durante as navegacións. E con todo a punto, o xoves pola tarde inaugurouse oficialmente o encontro, con presencia de autoridades e representantes da sociedade sadense, en particular dos patexeiros e da Confraría de Pescadores de Sada. Os actos de inauguración estiveron precedidos dunha navegación oficial, a que foron convidadas as autoridades que asistiron en representación do Concello, da Diputación da Coruña, da Xunta de Galicia ou de Portos de Galicia, entre outras, que embarcaron no balandro Joaquín Vieta e no volanteiro Piueiro, dúas das xoias do noso patrimonio flotante. Unha vez finalizada a navegación, xa en terra, producíronse os discursos de benvida e saúdo e a inauguración oficial a cargo do presidente de Culturmar. Boas tardes a todos. Benvidos aquí a unha nova edición do Encontro Tradicional de Galicia, das embarcacións. Estamos encantadísimos de que o 16 Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia sexa en Sada. E temos que agradecer á Consellería do Mar, á Diputación da Coruña, ao Concello de Sada e, sobre todo, a Culturmar por confiar en nós. Un encontro isto se pode facer grazas á cooperación de moitos voluntarios, de moita xente que trae as embarcacións, pero sobre todo tamén o apoio das administracións. Cando falamos do patrimonio, moitas veces esquecemos que hai moito máis patrimonio que o que vemos na terra, cos castelos, cos pazos, cas igrexas, etc., que é o que traballamos cada día. E hai un patrimonio moitas veces esquecido, que é o patrimonio marítimo. Nese sentido, grazas a unha asociación como Culturmar, grazas a outras administracións que colaboran como a nós, pois podemos ter hoxe este encontro, xa vai o número 16. A madeira é un recurso autóctono renovable de baixo custo enerxético, reutilizable e biodegradable. Polo tanto, todas estas características, o resultado final, son embarcacións de alta calidade, son embarcacións altamente fiables no mar e tamén con un escaso, isto é moi importante, con escaso impacto medioambiental. Tomando referencia a esa tradición artesanal, estamos a potenciar o anteproxecto de Lei de Artesanía Galega, onde esta actividade de artesanía contará coas máximas garantías de poder asegurar o seu futuro e continuidade nos vindeiros anos. Nada, moi boas tardes a todos e para min é un placer estar aquí hoxe en Sada. Esta aposta polo amor e o acervo mariñeiro hoxe está aquí máis que representada, sobre todo polo esforzo, polo traballo que hai detrás deste 16º Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia. Cada un dos máis do centenar de barcos que se poden admirar estes días aquí en Sada vai máis aló do que supón a súa mera construción, a súa mera restauración, porque cada unha delas constituyen pezas únicas e que teñen un valor que non se pode calcular. Dentro das líneas estratégicas da Xunta, estamos a elaborar e xa está nunha fase moi avanzada o Plan da Cultura Marítima de Galicia Horizonte 2030. Un feito que xa se materializou coa firma dun convenio a bordo do balandro Joaquín Vieta. Con el pretendemos articular unha estrategia que favoreza a xestión integral, a posta en valor e a activación ordenada da cultura marítima,
que se estende por todo o litoral galego, como as carpinterías de Ribeira e as embarcacións tradicionais que hoxe podemos ver e disfrutar. Todas as persoas que me precederon penso que deron conta clara de cal é a nosa filosofía. Quería plasmar, quería facer explícito aquí algún outro agradecemento que é non tan evidente, pero desde logo tan valioso como estes outros que aquí representades e que xa estiveses aquí arriba. E é o agradecemento ao pobo de Sada, á cidadanía de Sada, que nos está acollendo dunha forma realmente magnífica. Un agradecemento moi especial a todo o voluntariado. Temos máis de 80 persoas traballando para que isto estea en pé e que todo o mundo poda disfrutar deste magnífico espectáculo. Quero acordarme de todas as tripulacións dos barcos que son quen poñen eses obxetos que son moito máis. Galicia é un país que chega moito máis alá. E chega máis alá gracias aos barcos que amplían o noso territorio. Realmente temos que poñer na mesa algunhas cuestións que deslucen a veces esta enerxía, esta alegría. E, por exemplo, o compañeiro Paco Fra, un dos últimos carpinteros de Ribeira que manteñen activas as súas carpinterías, sufriu hai pouco un sinistro no que se perdeu un patrimonio enorme. Non só iso, recentemente perdéronse barcos que eran auténticas catedrais. Por exemplo, o barco Nieves, que caía en desguace en Canarias, un barco construído no Freixo, o barco Caramuxo, o Nova Sofía, representan tipoloxías que se perden, son xoias que se perden, e, como non, teño que referirme a Balbina. A Balbina é o barco patexeiro que deu pé a que nacese a asociación que hoxe nos acolle. E, curiosamente, produces esa conxunción de astros, os patexeiros naceron coa Balbina e a Balbina morreu o ano en que o encontro ven a Sada a celebrar este patrimonio. Entendo que isto ten que ser un golpe de conciencia para que isto non volva a pasar e para que toda esta sensibilidade que temos e que compartimos que faga que este patrimonio siga a flote e siga vivo. Moitas grazas. Boas tardes, benvidas e benvidos hoxe a todos aquí a Sada. Quero tamén seguir agradecendo o traballo de toda a Asociación Culturmar. É unha oportunidade non única, pero sí que é certo que poucas veces viñeron ao norte de Galicia e hoxe aquí en Sada podemos aprecialo. E se por algunha razón Culturmar todo o mundo escolleu facer o 16º encontro en Sada, foi basicamente porque existían os patexeiros. Os patexeiros, desde logo, levan poñendo en valor a nosa cultura mariñeira, as nosas embarcacións tradicionais e, desde logo, a nosa historia máis preciada de Sada como pobo. Unha historia que eles fixeron e foron recollendo pouco a pouco e que nós non podemos estar máis orgullosos dela, da nosa historia de pobo vinculado ao mar, en moitos aspectos. Todas esas persoas que fixeron que Sada tuvera unha vinculación directa co mar, das que estamos moi orgullosos, queremos dedicarlle este encontro que se celebra hoxe en Sada. Empeza a celebrarse hoxe en Sada, 4 días. Moitas gracias. Os atos remataron cunha recreación do tendido das redes. A agrupación instructiva Camouco, pertenecente á veciña localidade de Redes, foi a encargada da demostración do secado das redes. Ca representación que imos facer, queremos saudar as autoridades e o público presente. Unha práctica que tradicionalmente usaban os mariñeiros para manter os seus aparellos en bo estado. Esta demostración foi realizada por un grupo de nenas e nenos da agrupación e que consiste en pasar as redes desde os botes ás cabrias. Estruturas instaladas no mar na que os aparellos ían sendo pendurados para o seu secado, de maneira perfectamente ordenada e clara, exhibindo unha gran destreza e plasticidade. Coa finalización da recreación, os barcos izaron as súas velas, momento no que se deu arranca oficial ao 16º encontro. O izado de velas é sempre un momento especialmente emotivo.
O numeroso público asistente pudo presenciar desde múltiples ángulos o espectáculo de máis dun 100 de velas izándose ao son do himno galego. Con este acto simbólico, os barcos participantes no 16º encontro saúdan solemnemente o pobo que lles dará acubillo durante os 4 días de celebración da festa e marcan o son das bujinas o arranque da maior festa mariñeira de Galicia. As reunións de patroas e patróns marcaron cada día o punto de arranque dunha nova xornada do encontro. Nestas reunións, os responsábeis do programa de mar dan toda a información sobre as navegacións previstas. Canal 69, mejor que... Coa finalidade de que a xornada se produza sen incidencias. Pois vai a haber moito máis vento, Jaime, membro da agrupación Os Patexeiros, foi o encargado de dar as instruccións. O remate das reunións foron os momentos de máxima actividade en que todas as tripulacións se dirixeron aos seus barcos, auxiliadas polo equipo de barqueo. As navegacións van sempre acompañadas das lanchas de apoio, e baixo a coordinación, tanto a bordo como en terra, a través das canles preestablecidas coas embarcacións, con salvamento marítimo. A ver.
encontro inclusivo O Mar para Todos é a porta que o encontro abre para que as persoas con discapacidade poidan ser parte integrante da gran familia de tripulantes das embarcacións tradicionais galegas, que puideron navegar nesta ocasión a bordo do balandro Joaquín Vieta. A navegación inclusiva é sempre unha das actividades máis emotivas do encontro. Nesta ocasión, a asociación convidada foi Aspace. Os encontros son espazos colaborativos nos que tamén teñen cabida as iniciativas de salvagarda da cultura marítima e fluvial de outras comunidades irmás. Así, de igual forma que o noso patrimonio participa en eventos organizados fora de Galicia, é habitual contarmos coa presenza de tripulacións e mostras en terra representativas de Portugal, Irlanda, Euskadi ou Cataluña, entre outras. Estas delegacións instaláronse na Carpa do Patrimonio, que se convirteu, así, na xanela a outras culturas. Representando a Portugal, contamos coa sempre magnífica mostra da cultura vieira, organizada pola Confradía Ibérica do Texo, na que se pode contemplar a singular historia das comunidades humanas que se instalaron no río Texo e a súa característica forma de vida. Que é um povo, uma comunidade que vem do mar para o rio e se instala e que, devido a não serem bem recebidos no Tejo, eles criam uma cultura muito própria, desde a embarcação, a alimentação, a forma de falar e a forma de vestir, como temos ali alguns trechos representados. Os colegas de cor, no sur de Irlanda, acompañáronos no mar cos seus curracs, pequenas embarcacións tradicionais a remo con casco de coiro. Los barcos están adaptados al océano Atlántico, en el oeste de Irlanda, donde no hay puerto, solo playas, cosas así. Entonces el barco se puede levantar y llevar a tierra por la misma tripulación, sin grúas, sin nada. Tienen velas, pero realmente son barcos de remo y se mueven muy fácilmente, con mucha flexibilidad en el mar. Son muy buenos en el mar Bravo. Por parte de Cataluña estuvo presente a Federación Catalana cunha mostra de diferentes proxectos, entre eles un vocabulario náutico plurilingüe da Península Ibérica. En portugués hai 2294, que foi presentado en común baixo o título de Dicionario Náutico Ibérico Ilustrado, proxecto que tamén é compartido polo noso compañeiro Tiago Arís. Unhas palabras de uso doado e que sean utilizables no noso día a día. E finalmente, contamos coa dupla presenza das delegacións vascas, da factoría Albaola e da asociación Eusko Bateleroak. A primeira trouxo unha extensa tripulación a bordo do patache Juanita Larando, xunto cunha mostra en terra que resultou ser un dos puntos de maior animación do encontro. Por a súa parte, con Eusko Bateleroak, puidemos disfrutar de novo dos bateis representativos de varias localidades da costa vasca, como mostra do labor de salvagarda desta cultura. Un dos visitantes destacados neste 16º encontro foi o Atila. Este barco, dedicado á promoción do nautismo, supuxe un enorme reto para a organización, debido ás súas grandes dimensións en canto a eslora e calado, así como polas especiais exixencias nas condicións de atraque e manobra, entre outras, que condicionaron en boa medida a distribución de toda a frota. Polo seu porte, a estampa do Atila convirteuse nunha das grandes atraccións do encontro.
carpa balbina foi o centro das mostras relacionadas directamente coa cultura mariñeira de Sada e do Golfo Ártago, a súa contorna natural. O Espazo Balbina en Sada está sobre todo ligado o que foi a embarcación que deu nome á Asociación Local de Patexeiros, porque eles comenzaron coa recuperación do que foi a embarcación Balbina e por iso ese espazo foi nomeado, por decirlo así, co nome da embarcación. Aí tiñamos unha serie de exposicións, como decimos, máis de ámbito local, que tiña máis que ver co Golfo Ártago, pero especificamente da zona de Sada. Unha destas mostras foi a titulada A sabedoría das ribeiras, comisionada por Lucía Dancausa e Xavier Brisset. Unha extensa e profunda reflexión sobre o santuario pesqueiro Ártabro entre 1883 e 1916, cun amplo catálogo de imaxes e documentos de grande interese para comprender aquel período histórico. Cando fixemos as primeiras exposicións aquí, sorprendeunos sempre o interés que teñan polo pasado da vida mariñeira en Sada, non? E continúa ese interés pola a cantidad de xente que acudiu e que co interés que tiñan de saber datos das asociacións que hubo aquí, dos mariñeiros que as formaban, que problemas tiñan e como foron evolucionando as técnicas aquí na ría, non? É que aquí hubo unha asociación hai máis de 100 anos que se chamaba Vigilancia de la Ría, que era un grupo importantísimo de mariñeiros que se xuntaron para defender a biodiversidade do medio mariño aquí e que se comprometían a defender un santuario aquí de pesca tradicional, ¿no? E esa xente, hoxe, despois de 100 anos, pois, que lles dá razón o Código de Conducta da Pesca Responsable da FAO, ven a darlle a razón, inda que foron derrotados no seu día, pois merecía un reconhecemento serio para poñer en valor outra vez eses principios que non é que veñan da ciencia moderna, que xa os sabían eles, xa os defendían eles. Curiosamente, en toda Artabria non hai máis museo do mar que exponar, vamos, debía de haber en Sada alguna institución que se interesara por eso, ¿no? Porque realmente está viva aínda a cultura mariñeira e teñen interés local e dá unha característica cada vez máis difícil de conseguir das vilas mariñeiras, ¿no? A autenticidade dese pasado dominante, ¿no? Que tiñan vinculado ao mar, ¿no? Os patexeiros foron nesta 16ª edición a asociación anfitrioa do encontro e unha das 3 entidades coorganizadoras xunto con Culturmar e co Concello de Sada. Somos unha asociación moi modesta, moi pequena, que facemos actividades moi por encima das nosas posibilidades. Ademais, foron un dos axentes de reclutamento do voluntariado. Os patexeiros representan o principal nexo de unión entre toda a colectividade galega empeñada na salvagarda do noso patrimonio mariñeiro e o tecido social e económico de Sada e a súa contorna. A presenza dos patexeiros durante o encontro foi especialmente significada na exposición que montaron na Carpa Balbina e que presidía a memoria do seu barco máis representativo, a Balbina, que infelizmente xa non navega pola beiramar de Sada. O espazo do encontro foi un marco idóneo para dar a coñecer e promocionar a Copa Balbina. Que o xeto que nos une a todas as asociacións do Golfo Ártago é a Copa Balbina. É o trofeo máis importante do Golfo Ártago, para nós é o máis importante do mundo, en canto á vela tradicional. Vamos ao mar e gañamos esta Copa. Copa Balbina, a copa máis importante de vela tradicional do norte de Galicia. Copa Balbina, apuntádevos, Liga Regatas, se podrá ser vosa. De momento é nosa. Os patexeiros recrearon no espacio do encontro un pequeno obradoiro de carpintería para mostrar ao público asistente as ferramentas e técnicas deste oficio artesanal,
Tamén dispuxeron dunha taberna co espírito das tascas mariñeiras. Porque xa foi sacudido miña queridinha fariña non dalle. O achegamento da cultura mariñeira á xente máis nova é un dos obxectivos centrais do encontro. Por este motivo, un dos elementos centrais do programa é o adicado ás crianzas, que conta con espectáculos musicais e teatrais, xogos ou obradoiros. O programa desenvólvese ao redor do espazo familias, no que conviven crianzas e maiores disfrutando colectivamente desta proposta de animación que ten lugar ao longo dos 4 días do encontro. ¡Vámonos! ¡Las rúas! ¡Muchísimas gracias! Un aplauso para tu niña. Dentro deste programa construíronse tamén 6 zocas, réplicas á escala das embarcacións auxiliares usadas tradicionalmente nestas rías, nas que nenas e nenos puideron facer o seu bautismo de mar, bogando nunha área delimitada para esta actividade baixo a supervisión do voluntariado do encontro. O Pabillón do Patrimonio foi un dos centros destacados das diferentes manifestacións da cultura mariñeira galega e foránea.
o que é o pabillón, o que fixemos, como outros anos, foi acoller aquelas mostras que teñen un carácter moitísimo máis global, que poden ser tanto de Sada como xa do resto. A nos, o que nos marca o que é a creación dos espazos culturais vai estar sempre en función da disposición que teña as carpas dentro do que é o emprazamento do encontro. O que fixemos foi traballar un pouquiño co que é o paso da xente para que realmente fixéramos, como decirlo así, como unha especie de almadraba na cal nos vamos entrando o que sería no pabillón para despois desembocar ao mar e así a xente tivera unha perspectiva de todas as embarcacións no mar. Temos que ir xogando con estes diálogos entre as embarcacións, que sería a exposición que a nos gusta máis, que a das embarcacións traballando, co que son as exposicións en terra. E xa dende hai 4 edicións, o que facemos é tentar que sempre no pabillón do patrimonio haxa un espazo de exposición de libros e outras manifestacións culturais. Isto sempre incorporamos aquí porque pensamos que lle dá máis dinamismo. E a verdade é que a xente o agradece porque, alén das exposicións, o que hai sempre son charlas tematizadas ou ben de libros ou mesas redondas que nos permite, por decirlo así, ampliar un poquinho máis o que é o abano que ofrece o encontro dentro de seu carácter bienal. No pabillón do patrimonio tivo lugar un intenso programa de actos de carácter máis formal, integrado por diversas presentacións de proxectos e publicacións, palestras sobre diferentes temáticas ou proxección de materiais audiovisuais. Entre elas, cabe destacar a presentación do número 15 da revista Nova Ardentía, que nesta ocasión inclúe varias colaboracións de temática relacionada directamente con Sada e a súa contorna xeográfica. A revista foi presentada por varios membros do Consello de Redacción, amplo equipo humano que de xeito completamente altruísta fai unha enorme labor de dinamización en todos os seus aspectos, que fan deste un dos proxectos senlleiros de Culturmar, e destacado no ámbito da cultura marítima e fluvial europea. Nós somos parte do Consello de Redacción da revista e a revista existe porque existiu unha persoa que nos precedeu, que nos marcou rumbos, que nos deu postas, que nos ensinou a bolinar no mar da cultura marítima, que foi Luís Rey. E este número é o 15, e Luís patroneou a revista ata o 8º número. Estamos logo, como quen di, emprendendo agora, a partir de agora, unha travesía onde xa desempatamos. Pero se estamos aquí foi gracias a él, o seu exemplo, o seu saber, e antes de nada rendemos de homenaxe agora que estamos outra vez por fin de festa, de encontro, despois destes anos de pandemia e de privación desta oportunidade de vermonos, de navegarmos xuntos, de compartirmos estes momentos tan especiais de amizade, de encontro, de festa, non? O primeiro iso. O segundo, que esta revista naceu, ademais, para arroupar os encontros, non? Foi o seu sentido primixenio. E, aínda que segue acudindo á cita dos encontros, adquiriu unha periodicidade anual, de maneira que entre encontro e encontro hai un número sempre intermedio, e iso fai, como decía antes Antón, que a revista vai converténdose tomo a tomo, exemplar a exemplar, nunha pequena ou gran enciclopedia do mar de Galiza, do norte de Portugal, dos nosos ríos, das xentes que traballan ese medio, dos que nos precederon e dos que veñen atrás garantindo o futuro, non? Nesta ocasión, a presentación da Nova Ardentía contou coa honra de vir acompañada da presentación dunha reedición ampliada e comentada da tese doutoral da profesora Carme Ríos Panise, que hai medio século publicou Vida mariñeira en Sada. En setembro do 68, a moza compostelá Carme Ríos Panise presentou na Universidade de Santiago unha memoria de licenciatura sobre a vida mariñeira de Sada, vila na que ela veraneaba desde nena. María e Uxío acompañaron tamén este 16º encontro cun novo proxecto denominado Namoreiras, no que mesturan produtos gastronómicos elaborados de xeito artesanal coa divulgación da cultura mariñeira, e en particular de diversas tipoloxías de embarcacións tradicionais. Esas son as ilustracións das caixas e dentro unha tarxetiña coa definición do que é a embarcación. Ademais de traer a súa raboneta,
desde a que se serviron estes e outros produtos e animaron o encontro ao longo das distintas xornadas. A sorpresa produciuse cando as Dornas, Mimela e Bandalla se acercaron ao recinto onde se estaba a desenvolver o acto, exhibindo unha vela coa estampa do proxecto, nun dos momentos emotivos do encontro. A Confraría de Pescadores de Sada foi unha das grandes colaboradoras deste encontro, cedendo, entre outros, a lonxa do Porto de Fontán, para acoller diversas actividades. Unha das máis celebradas e que rexistrou un cheo absoluto foi a recreación dramatizada da Rula da Sardiña. 15 kilos de sardiñas, empezamos en 100. Para esta recreación, varias tripulacións de Arousa organizaron unha descarga ficticia de peixe, onde o público puido disfrutar dunha divertida representación das faenas e rifas típicas da poxa. Hai que pensar algo, porque isto non pode ser, porque nos quedamos sin vos, estamos aquí a ver todo o tempo, sempre veña, a decir, veña, números para baixo, a veces nos teñen aquí baixando números, pero a maso, non pode ser, acabamos sin vos, acabamos jodidos. Pois algo hai que facer. E despois din meu e din todo Dios, meu ao mesmo tempo. Non pode ser. Hai que pensar en unha solución. Hai que pensar en unha solución. Hai que descubrir algo. Claro! Nesta recreación contouse co reloxo, un dos poucos que permanecen en funcionamento, aínda que nesta altura xa non estea en uso. Antes cantabas como biches a voz e o voz que podías. Despois, nos anos 50, chegou este maravilloso invento, a rula, que axudou moito. O 937 levas este noxe. Veña, ría richa. Bueno, pois este é o funcionamento da rula, que é que temos un aparello. Como novidade neste 16º encontro, contamos cunha mostra audiovisual denominada Encontro co Cinema, na que se programaron durante 3 xornadas varias películas documentais, tanto galegas como internacionais, con temáticas relacionadas co mar, e cunha especial preocupación pola súa sustentabilidade medioambiental. Meu marido trae outro, meu marido trae outro, eu darei conta de Mirapé, eu darei conta dele. Adiós ata mañana, adiós ata mañana. A maravillosa contorna natural e a orografía das mariñas coruñesas permiten descubrir desde terra unha paisaxe marítima que ofrece un espectáculo único. Aproveitando estas condicións, organizouse en colaboración co Clube de Senderismo O Carroucho unha andaina polo litoral de Sada, entre Fontán e a praia de Lourido, que permitiu disfrutar da riqueza natural da ribeira oeste da ría de Betanzos. A andaina resultou un éxito de asistencia e programouse en paralelo cunha das navegacións do encontro, permitindo así que os camiñantes puidesen disfrutar simultaneamente da observación desde terra das velas ao vento, nunha estampa única da nosa frota tradicional.
Na mañá do sábado, a flota escolleu rumbo nesta ocasión cara a boca da ría, poñendo proa a Lorbé. O vento suave fixo que a navegación fose algo máis lenta do esperado, o que dificultou que se completase o plan programado. Aínda así, os barcos lograron describir un triángulo que alcanzou a punta de Lourín, que era o obxectivo perseguido, debido a que esta navegación foi programada en combinación coa andaina de maneira que desde terra puidesen observarse as embarcacións tradicionais navegando en paralelo ao camiño. Os oficios tradicionais representan o saber que as comunidades van transmitindo durante xeracións para resolver as necesidades da súa actividade económica e humana. No encontro estuveron presentes varios destes oficios, algúns deles relacionados directamente coas faenas do mar, como a cestería ou a confección e reparación de redes e outros aparellos. Xunto con estes, tamén tuveron cabida outros oficios, como a fabricación de tapices e outras manifestacións de carácter máis artístico, como o embotellado de maquetas de barcos ou os traballos en acuarela, aproveitando o marco de exhibición do patrimonio a flote. Paralelamente ás mostras de oficios, o selo Artesanía de Galicia tiña despregado no espazo do encontro diversos stands donde o público asistente podía ver e mercar un bo número de produtos que teñen un nexo común co espírito dos encontros, que é coidar da tradición e poñer en valor as técnicas de traballo artesanal.
cada encontro vívese con satisfacción o reencontro das embarcacións e das tripulacións. Unha satisfacción que se ve acrecentada cando se incorpora á familia das embarcacións tradicionais un novo membro. Un bo exemplo é o volanteiro Piueiro, unha das novas xoias da frota tradicional galega. Este volanteiro, que exhibe na vela unha impresionante imaxe da nosa Rosalía, foi construído con motivo do encontro da Guarda en 2019. E é a estas alturas o único representante galego desta tipoloxía de barco. O Piueiro, que en Sada navegou por primeira vez nun encontro, é hoxe mostra viva do potencial da construción naval en madeira, formando novas tripulacións, divulgando a náutica tradicional e dinamizando os saberes dos nosos mestres carpinteiros. As embarcacións tradicionais son as grandes protagonistas do encontro, como representación máxima da enorme riqueza cultural que atesoura o noso país arredor do mundo do mar e das súas xentes. Así, unha das actividades destacadas son as visitas guiadas, que se viñeron organizando en varias quendas durante as diferentes xornadas. As visitas tiveron un gran seguimento. En elas, varios membros de Culturmar e integrantes das tripulacións explicaron as distintas fasquías e características construtivas, tipos de velas, usos, referencias históricas ou anécdotas da ampla variedade de tipoloxías e embarcacións que formaron parte do auténtico museo flotante que é un encontro. O primeiro que chamou a atención en toda Europa e sigue chamando, e por eso temos un recoñecemento moi grande a nivel europeo, é o tema da variedade. Cada ría ten unhas embarcacións adaptadas ás súas necesidades. Os mestres que facían esas embarcacións e adaptaban as embarcacións ás necesidades de cada ría eran uns carpinteiros que se chamaban carpinteiros de Ribeira. E na medida que concienciando a toda a xente como vos e vos transmitides a outros, é un traballo colectivo. Bueno, pues nada máis, moitas gracias e, bueno, isto que quería transmitir. Medre o mar! Medre o mar! A música está sempre presente durante as distintas xornadas, animando desde a mañá á noite o recinto do encontro, especialmente nos momentos en que as tripulacións xa en terra compartían coas persoas visitantes o espazo do encontro. As noites, unha vez rematada a actividade diaria, deron paso aos concertos centrais do encontro, coa presenza de bandas que puxeron o fin de festa en cada xornada.
O domingo foi o día en que as embarcacións e tripulacións deron a despedida ao mar e á vila de Sada, que as acolleu durante esta festa mariñeira. Nesta xornada, os barcos puxeron o punto e final a súa participación no encontro, navegando pola contorna litoral de Sada e Fontale, permitindo que o público asistente puidese observar a riqueza da nosa flota tradicional, a variedade das fasquías e tipoloxías ou as manobras das velas e remos. Con estas navegacións pola beiramar de Sada rematou o programa de mar. Aínda que para os barcos presentes no encontro quedaban os labores de varada e recollida, ou a planificación do retorno para aqueles que o fixeron por mar. Unha das figuras que mellor representan a cultura mariñeira son os mestres construtores de barcos. Os carpinteiros de Ribeira son auténticos depositarios e transmisores duns saberes milenarios que ven a luz cada vez que se construe un barco en madeira. No encontro de Sada contamos coa presenza de Agalcari, a Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, formada polos actuais construtores de embarcacións en madeira, e que loitan pola pervivencia destas técnicas e saberes. Pero tamén contamos coa presenza e experiencia que nos transmitiu o mestre carpinteiro de Ribeira, Luís Lino, con quen tivemos a ocasión de compartir o seu amor polo oficio. Unha conversa informal e aberta durante que fomos partícipes do valor deses saberes. Este é o momento en que temos que agradecer enormemente, non hai palabra que poida representar a grandeza destes agradecimentos a, repito, persoas, asociacións, entidades, institucións, todo o que fai posible este gran encontro. Asociación Cultural Mariñeira Os Patexeiros. Canouro, Chuliña, Fiuncho, Alina, Meracha, Mediadora, Nordesía, Reina, exitosa segunda. Culturfactoría. Protección Civil de Abegondo, de Bergondo, das Pontes, de Valdoviño e de Pontevedra. Si queres navegar sería imposible. Para nós, como sabedes, sempre estamos para colaborar con quen nos lo pida, neste caso foron os patexeiros.
Colaboraron 5 concellos con 6 embarcacións e 22 voluntarios. O traballo que tuveron neste caso as dotacións das embarcacións foi facer o control de seguridade e a seguridade náutica das desplazamentos das embarcacións tradicionais. 80 persoas traballando desinteresadamente, levantándose a primeira hora da mañá, quentándose a última para que todo isto fose posible. O maior dos aplausos. Os voluntarios portáronse genial. Había voluntarios de todas as edades, desde xente nova hasta xente maior. Estuvemos todo o tempo pois salvando vidas, como quen di, non? A confraría de pescadores de Sada foron o puntal para que estas instalacións estivesen na súa casa. Como coorganizadores e patas imprescindibles desta grandísima festa mariñeira, a Asociación Cultural Mariñeira Os Patexeiros. Moitísimas grazas por vir. Moitísimas grazas a vos. Voluntarios, voluntarias, Protección Civil. Xa sei que vos deron unha ovación, pero merecedes máis. Esperemos que estes días en Sada foran do vos agrado. Moitísimas grazas. O máis importante é que desto non nos podemos olvidar a partir de mañá. Isto ten que ser un inicio, non pode ser un fito aislado espectacular. Foi espectacular, pero que non pode ser aislado. Para nós será un orgullo pouco a pouco volver a retomar o contacto da nosa vila co mar. Moitas grazas a todos e a todas. En breves meses saberemos cal é a nosa próxima parada. Deixamos de ocupar este espazo, pero esperamos que en breve os patexeiros teñan o seu propio espacio, tamén como xentes do mar, no porto de Fontán, no porto de Sada, que é onde deben estar os barcos tradicionais galegos de toda a vida, os que fixeron posible que hoxe esteamos aquí. Moitas grazas e ante o próximo encontro. Grazas, Sada. O encontro está a terminar. A verdade é que non sabíamos exactamente o que iba a pasar. Nos sorprendeu nós mesmos como se desenvolveu todo. Realmente foi un revulsivo para a Sada. Nos están comentando xente que coñecemos de Sada que non sabían que existía todo isto. Xente que nos di, a que montachedes aquí? Bueno, non montamos nós, montou Culturmar, nos axudamos, pero desde logo que a valoración do encontro ten que ser non positiva, sino moitísimo máis que positiva. Pensamos que a partir de hoxe, a partir de este encontro, Sada vai vivir con unha sensación completamente distinta o que as tradicións mariñeiras, o que a conservación do patrimonio marítimo. Se a partir de hoxe Sada mira con outros ollos, esperemos que sí, o noso patrimonio marítimo, é un orgullo absoluto ser os patexeiros os coprotagonistas deste cambio. Moitísimas grazas, reiteramos, a Culturmar, as consellerías, a toda a xente que nos apoiou, ao Concello, ao voluntariado. Non nos cansamos de decir grazas por toda a colaboración e grazas por ter feito unha festa que, como di todo o mundo que está aquí na nosa vila, está sendo fermosísima. Clausuramos hoxe o 16º encontro de embarcacións tradicionais de Galicia que se celebrou en Sada e temos que valorar este proxecto como un enorme éxito.
a convivencia entre as distintas tripulacións, asociacións e todas as entidades profesionais, ponentes, artistas, foi realmente moi bonita, moi entrañable e ademais, como non, a convivencia tamén, a conexión coa propia vila de Sada, non? Manifestada ou materializada a través especialmente do voluntariado, ese grandísimo equipo de persoas, máis de 80, que participaron neste encontro e sin as que sería imposible pensar que todo este proxecto fose adiante. Temos un moi bo sabor de boca, tiñamos tamén ganas, porque había 4 anos que non celebramos un encontro despois da triste suspensión do encontro de Moaña por motivo da pandemia. Parece que había ganas, efectivamente estas ganas víronse aquí manifestadas con esta alegría e este entusiasmo. Así que quedamos emprazados ao próximo encontro, a buscar unha nova sede que nos acubille, que nos dé este recibimento que nos deu Sada, e de aquí en diante, pois, máis e mellor como sempre. Os retos siguen estando aí, os proxectos siguen contando coa mesma ilusión e esperamos que cada vez o patrimonio e a cultura marítima pois teñan unha maior cabida e un maior recoñecemento como realmente merecen como país mariñeiro que somos. Así que moitas gracias por participar a todo o mundo. Emprazámonos ao próximo encontro de embarcacións tradicionais de Galicia. Os encontros deixan sempre unha pegada indelével en cada porto onde van recalando, de xeito que non rematan tras os actos de clausura, senón que se proxectan no tempo. Son, por tanto, pasado na nosa memoria, presente no noso esforzo e futuro de ilusión para a cultura do mar. Así foi e será tamén en Sada.